Miña nai naceu o 26 de decembro de 1896. Foi a maior de 13 irmáns. Comezou a traballar con 14 anos na fábrica textil de Présaras. Entrou na sección de teares e despois a mandaron para Branqueo. Ao pouco tempo a puxeron de encargada na sección. Vivía en Barbeito cos seus pais e irmáns e ia a Présaras todos os días. Recorría cerca de 7 kilómetros andando para ir a traballar. No traballo eran 2 quendas, de 6 a 2 e de 2 a 10. Cambiaban cada 15 días. Na guerra eran 3 quendas, polo que traballaban día e noite. Andaban por carreiros oscuros. Un veciño quiso asustalas, puxo un candil nun nabo baleiro e colgouno dunha árbore. As mulleres, cando viñan de traballar e o viron, asustáronse. O veciño dixo: "É un nabo de lujo". Miña nai douse conta de que era unha trasnada e collendo unha pedra dixo: "Rapazas, collede pedras que o nabo de lujo arreglámolo nós". Era unha muller moi valente e con moito carácter, non podía con 2 ao lombo. Sobre os 17 anos xa quedou a vivir en Présaras, aínda que seguía indo a Barbeito os fines de semana. Tamén era moi adiantada para os tempos. Traballando xa de encargada, mandaba parte do xornal para a familia e parte de aforros, ata que un día, aínda non coñecera a meu pai, empezou a facer a súa propia casa. Foi na construción da casa onde se coñeceron. El era o carpinteiro. Tiveron 4 fillos, un deles morría con 2 anos. Cando estaba embarazada de min, en 1937, levaron presos a 2 de seus irmáns á matanza de Santiago. A miña nai fixo a promesa de que se volvían vivos á casa, chamáballe ao seu fillo Milagros si era nena, ou Salvador si era nena. Chámome Milagros, e casualidades da vida, caseime cun home chamado Salvador. Miña nai seguiu traballando hasta que lle chegou a xubilación. A historia repiteuse. Con 14 anos tamén entrou a traballar na fábrica, coincidindo os meus primeiros anos cos seus últimos alí. Tamén fun encargada e tamén na sección de Branqueo. Recordo o frío que pasábamos en inverno, lavando os fios en auga casi conxelada e sin guantes. Pasaron anos. A fábrica traballaba moi ben, pero que se fixo a principal competencia unha fábrica moi importante na Coruña. O seu dono mercou a nosa fábrica para botarnos a rematar así coa competencia. Todos éramos moi antigos na empresa, por o que para librarse de pagar as indemnizacións nos propuxo renunciar voluntariamente aos nosos traballos, a cambio de contratar aos nosos maridos por nós. Botar a un eventual era menos complicado e máis barato. Como non houbo quen firmara, optou por modernizar unha pequena parte da fábrica e pechou o resto, co consiguiente despido masivo de traballadores. Isto sucedeu en abril de 1962. En decembro do mesmo ano arde a fábrica. A versión oficial di que foi unha bombilla do Salón de Branqueo.
desvanece en la bandera como fuma y desmayada. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Un día sábanas torcera, rastro de sangre deixara.